Para que ningún maior da provincia se sinta só. A Deputación ofrece 1.550 plazas gratuitas no servizo de teleasistencia. Habrá 650 beneficiarios máis. A Deputación asume todo o gasto. A Deputación atende no servizo de teleasistencia a maiores, dependentes e persoas con limitacións de toda a provincia. Podes solicitarlo a partir de setembro no teu concello ou na propia Deputación. Cá teleasistencia non volverás a estar só. Deputación de Lugo.